Hola Luís, que tal? Benvido. Hola, Belén. Mira, nestes días estamos, cando visitamos os centros e as facultades, pois unha das queixas generalizadas era que o PDI e incluso nos decanatos, nos equipos de canais, temos moitísima tarefa administrativa, non? Que cada vez temos máis ferramentas diferentes, con usos diferentes, máis complicadas, distintas, e que, bueno, que hai unha liorta total, pero que ao final non acabamos de quitar traballo de administrativo, non? Está claro que bueno, a digitalización pois, cambiou a maneira de facer as cousas e hai algúns aspectos nos que temos que mellorar moitísimo, non? Por exemplo, pois, utilizar ferramentas que estén máis integradas unhas con outras e evitar pois, facer traballos rutinarios que moitas veces pois, se repiten unha e outra vez en distintos servicios ou en distintas áreas e teríamos que perseguir un pouco pois, ese mecanismo ou esa ferramenta digitalizada, integral, utilizando o que xa está aquí, que é a inteligencia artificial xenerativa, e intentar que melloremos, non? Porque, a ver, non somos a universidade das persoas e o que temos que intentar facer é a vida das persoas moito máis sinxela. E a maneira de facela máis sinxela pois, é reducindo esa carga administrativa, non? Entón, bueno, un dos problemas que saliu en moitas das reunións pois, foi a implantación de Sigma, que, bueno, pois temos que recoñecer pois, que foi un programa non feito a medida e que aínda non está funcionando pois, como debeira funcionar e, sobre todo, pois, porque non é moi intuitivo, non é moi áxil para as persoas, non? Que opinas ti deso? Bueno, a verdade é que sí, que é certo, é dicir, a Universidade de Vigo non deixa de ser unha grande institución. Temos un montón de xente traballando, un tamaño moi grande, e todas as grandes organizacións sempre teñen unha deriva, normalmente hacia unha sobreproducción de procedimentos. Eu coincido no análise, penso que quizáis sexa o momento de darlle unha volta a isto. Sería boa idea revaluar polo miúdo todos os procedimentos que damos a cabo no noso día a día, tanto na parte de xestión, como na administración, como na docencia. Sí, porque as ferramentas non o resolven todo, non? Non. Primeiro teníamos un pouco eso, que analizar que procedementos, como se están efectuando eses procedementos, non? Que cousas podemos mellorar, que cousas se poden digitalizar, porque non todas se van poder digitalizar, non? Evidentemente, ou sí? Non, a ver, eu isto como vexo é como un reenfoque da situación, é dicir, estamos nun punto no que a digitalización alcanzou un punto razoable, pero que se refire fundamentalmente a utilizar un soporte digital para as cousas que xa estaban facendo, digamos que en tempos pretéritos en papel. Quizáis haxa que reorientar as operacións para pôr o foco no servicio que está resolvendo. Entón, eu creo que unha abordaxe interesante desto sería, pois, sentarse coa xente de PTXAs, cos PDIs e cos alumnos para rediseñar todos os procesos. Habría que facer un análise a nivel de fluxos de información e optimizar estos. E tamén coa xente de ATIC, non? Porque Sí, teñen moito que decir eles, non? por suposto, Eu creo que isto... temos que facer unha visión conxunta, unha visión integral, na que todo o mundo sexa partícipe, e co diálogo e coa conexión entre todos, pois buscar o xeito máis áxil, non? Para, sobre todo, axilizar eses procedementos, non? Que eu isto non o vexo só como un cambio de tecnoloxías ou unha mellora na páxina web. Isto debería... Bueno, a páxina web tamén temos que mellorala. tamén, A de sen todos os dúbida. centros, non? Deberíamos ter páxinas webs conxuntas, non? Esa sería outra idea, non? E que eu iría máis alá. Eu o que creo que é hora dunha especie o millor de reenfoque de cultura de traballo. Cambiar o modo de facer as cousas para, evidentemente, temos que chegar a novas tecnoloxías, a IA, como mencionaches antes, seguro que ten que xogar un papel aí, rediseñar os procesos para solicitud de servicios, as páxinas web dos centros, hai que darlle unha volta a iso. E aí temos que Pero involucrar a todo o mundo, está claro. Claro, pero non podemos deixar que cada quen faga coa IA o que quere, non? Porque eu creo que, primeiro, temos unha responsabilidade como institución, unha responsabilidade ética, non? No que se refire ou no que atinxe a protección de datos, por unha banda, a utilización, pois, por exemplo, cos estudantes, todos os problemas que pode representar, non? Pois de plaxio, de utilización indebida, non? En algún caso da inteligencia artificial. Nese senso, pois, que se te ocorre que podemos facer? Eu penso que estamos nun momento crítico, porque nestes últimos anos asistimos á explosión desta nova tecnoloxía. E como vimos falando últimamente, é como din os ingleses, un game changer. Algo que está aquí e do que temos que
traballar moito, moito a todos os niveles, tanto técnico, como cultural, como ético, porque temos que tirar partido dela. É unha gran ferramenta e non podemos non subirnos ao carro. O que pasa é que, como ben diste, hai que facelo con xeito. Claro, Hai que... podemos hacer modelos propios, non? Sí, Os indudablemente. modelos de lenguaxe que sean específicos para a nosa casa, non? E non só específicos, senón nos que teñemos certo control. Ora, cando chega un novo xogador ao ecosistema, como é o caso das IAs e as IAs generativas que mencionabas, temos todos que andar con xeito e saber do que falamos, e saber como utilizar estas tecnoloxías. Nós, como unha institución grande que somos, debemos ter un soporte propio destas cousas, debemos ter certo control sobre... O que decía eu, de crear o traxe a medida, non? O Xusto. sea, que non sexa algo, pois como por exemplo foi o Sigma, que foi unha estrutura que xa viña feita, non? Sí, Sigma parece claro que é unha ferramenta que non acadou a calidade e a funcionalidade que estaba prevista. Quizáis sexa razonable pensar nalgúna estrategia para ir con certo decalaxe, con unha planificación, pois reemplazando por ferramentas que poidan facernos sentir máis a gusto a todos. Porque... Claro, porque eso non é como cambiar de teléfono móvil, que pasas dun a outro dun día para outro, non? Hai que facelo progresivo. Hai que andar con unha planificación, hai que ter previsión de como van estas cousas, porque non se pode... Claro, por exemplo, pois unha das queixas así tamén que escoitábamos estes días, non, é que o módulo de prácticas pois repite moitos formularios, ao mellor se poden ir axilizando tarefas ou Sí, os formularios que hai para contratar persoal, todo eso se pode ir facendo pouco a pouco, non? E integrando un pouco dentro dese sistema común, non? claro, o que non parece que ten moito sentido é que no estado actual de tecnoloxía teñamos que meter 5 veces o mesmo dato en un formulario. Non, É dicir, efectivamente. Eso non eso ten ningún sentido. é a primeira obvidade da que temos que partir. Hai que rediseñar os procesos, os fluxos enteiros, hai que identificar cales son as pezas de información que fan falta, cales son as persoas que teñen que hablar nese proceso e definir pois, fluxos de datos e de traballo para facer eso dun modo máis racional. Bueno, pero eso tamén exixe que teñamos formación, non? Claro. Pero que decía, formación para todo o mundo, o sea, para todas as persoas da universidade, para todos os colectivos, non? O PTXAS, o estudantado, o PDI, o PI, o PAI, todos precisamos esa capacitación, non? Para empezar a usar esas ferramentas, para coñecelas e para sacar o máximo, non? De cada unha delas. Claro, a ver, a veces hai cousas que de obvias escapanseche, pero estamos nunha universidade, en todos que estamos nunha universidade, temos claro que o activo fundamental é o coñecemento, é saber facer as cousas. E para iso é evidente que nós, evidentemente, pois, temos que apostar pola formación a todos os niveis, tanto para o PTXAS, como para o PDI, como para os investigadores, e, por suposto, para os alumnos. Estas novas ferramentas van requerir novas capacidades. Hai xente que está preocupada porque a inteligencia artificial poida reemplazar as persoas ou facer que non fagan falta. A verdade é que o vexo do xeito completamente contrario. No, ao contrario, eu tamén. Eu creo que aí, o sea, o que vamos é a reemplazar tarefas administrativas tediosas e repetitivas por cousas accións que aporten moito máis valor á universidade, non? Que aporten máis valor a ese coñecemento e incluso mellorar todos eses procedementos, non? Que temos actualmente tan repetitivos, non? Que decíamos antes, non? Tarefas tan rutineiras que ao mellor pois, podemos simplificar moito máis axilmente, non? O sea, ao final, a idea trátase pois, de ter unha universidade máis áxil, máis flexible e máis aberta, non? En todos os procedementos e logo pois, poder utilizar eses datos pois, para facer unha rendición de contas axeitada, non? Eu penso que claramente o camiño é tirar partido destas novas ferramentas para avanzar hacia o goberno do dato. Somos unha institución suficientemente grande para poder desenvolver ferramentas propias que nos permitan traballar non só cada vez máis e mellor, senón con máis valor engadido. E canto estimas tú que nos pode levar todo eso? O sea, faremos no primeiro ano? Seremos quen? Non, eu Non. penso que isto é un cambio cultural fondo no que precisamos involucrar a moita xente e ir desplegando cunha certa planificación razonable ferramentas, solucións, diseñar un data lake apropiado para levar a cabo todo este tipo de traballos. Ese data lake que tería un pouco pois, toda a información da universidade, sería un pouco eso, toda a xestión administrativa, non? Que... Claro. A idea é dispor dun repositorio único, común, compartido desa información para despois, coas técnicas adecuadas, ser capaz de extraer e utilizar adecuadamente esa información para que eu non teña que por 5 veces nun formulario que é a dirección da miña escola. Entón, evidentemente, eso a día de hoxe non ten ningún sentido. Claro, claro.
E iso é polo camiño que hai que ir. Pensar que iso estará listo nun ano, eu vexo pouco realista. Unha transformación cultural, procedimental, seria, pois ten que ter uns plazos, un decalaxe, e non se pode pretender facer as cousas Bueno, dun tempo primeiro a hai que outro. analizar todos os Efectivamente. procedementos e ver esas, e eso pues, vai levar un tempo, De evidentemente. feito, haberá que priorizar unhas tarefas frente a outras, e aínda que temos un capital humano de coñecemento bastante grande, e eu penso que Tamén que Cecais precisamos fornecer un pouco a área TIC para ter máis persoal e máis persoal informático, non? Que poida contribuir e colaborar a desenvolver esas ferramentas, a integralas todas nun conxunto, non? sí, eu non teño ninguna dúbida, temos que reforzar ese aspecto do noso persoal, porque eu penso que nos próximos anos estas tecnoloxías van a ser claves. E entón precisamos ter unha cantidad de xente adecuada, ben organizada e traballando ben. Temos boas bases, un bo alicerce, pero eu penso que debemos renovar, complementar, mellorar, tanto en persoal como en formación, como en infraestructuras. Aí, bueno, haberá que destinar recursos e esforzos, e é unha tarea Pero bueno, o conxunta. que está claro é que se queremos ter unha universidade do Horizonte 2040, pois temos que invertir en infraestructuras, ferramentas, novas tecnoloxías, que a inteligencia artificial entre na nosa universidade e conseguir esa mellora, non? E esa universidade áxil e flexible para o futuro. É o que vamos falando todas estas reunións que tivemos. Ese é o camiño, non hai outra opción. Moi ben, pois moitísimas grazas, Luís. A ti, Un Belén. placer. Gracias.